Mauritania, solución. Mauritania, solución. Mauritania, solución. Mauritania, solución. Estamos aquí precisamente para decir que no nos resignamos a seguir parados sin ayudas, porque Madrid no sabe dónde están las ayudas. Madrid está muy preocupado, debe ser, con recortes, pero las ayudas debe perderlas en algún papel. En este momento no salieron publicadas, después de 54 días. Ni para armadores, ni mucho menos para tripulantes. Queremos pescar, queremos pescar, queremos pescar, queremos pescar. Estamos, a mayoría, o supongo que habrá muchos que ainda no estamos ni no paro. Porque nos, por ejemplo, estamos esperando a que nos den o ERE para poder ir ao paro. E otar as axudas. Hasta o día de hoy, nada. Nada, xa levamos casi 2 meses. Sin nada. Pero isto é unha cadena. Se os productores primarios que somos nós, a ganadería e a agricultura, nos paran, que facemos neste país? Eu levo 30 anos ao mar. E os meus compañeros, sí. Pois por aí tamén. Non sabemos facer outra cosa que pescar. Ahora, que non nos veñan a tocar as pelotas. O detalle é que están dicindo que o caladero mauritano está esquilmado, e o que di esta señora, que non sei se alguna vez comeu peixe, está dicindo que o caladero está esquilmado, resulta que os barcos mauritanos ahora van a facer unha parada porque os frigoríficos en Mauritania están cheos de pulpo. Para estar esquilmado no caladero, como para unha flota mauritana, que son poucos barcos, que son 4 barcos, e non traballamos ao nivel que traballamos nós, e teño os frigoríficos todos cheos de pulpo. Hubo negociacións coa Secretaría General de Pesca, en principio aceptaron os plantexamentos da CIGA, pero nós o que suspeitamos é que desde vai unha semana hasta hoxe non hai novedades. Suspeitamos claramente que hai problemas aí, ou entre pesca e traballo, ou traballo e o ISM. En definitiva, non sabemos cal é a razón, pero as axudas 54 días despois non están, por cuestións burocráticas ou polo que sea. A Consellería ni se entera. Feijóo foi a facer a roda de prensa a Madrid e unha vez máis, pois, medrou a nariz como a Pinocho. O sea, fai un mes e pico que dixeron que as axudas estaban. Fai un mes, fixeron unha roda de prensa, están as hemerotecas. Bueno, pois a teñen a nariz como a Pinocho, de mentireiros. Pois nós vamos a seguir aquí peleando e vamos a seguir manifestándonos. E que sepan moi ben claro, os da Axencia Europea, ou se teñen a porta pechada, que a teñen todos os días, porque volveremos, e vamos a estar vindo aquí.